Imos aprender a xogar a Quinto, un xogo de Roland Bright no que cada xogador debe tentar anotar o número de puntos que poida na súa folla tentando completar tres líneas de cor. Unha vez aberta a caixa, contamos cunha folla de anotación, lápiz e tres dados de cores. Escollemos o xogador inicial xogando o dado máis alto. Despois xogaremos en sentido horario. O xogador activo debe escoller se quere xogar con un dado, dous dados ou tres dados. Unha vez que faga esa escolla, tirará. Se está conforme coa tirada, ten que comunicarlle o resto dos xogadores. Se non, pode facer unha segunda tirada. E aquí, nesta segunda, xa tería que quedarse co resultado. Unha vez que nos quedamos co resultado, o resto dos xogadores poden, se queren, non é obrigatorio, anotar a suma dos dados nunha única casilla do papel, tendo en conta que esa casilla ten que coincidir coas cores dos dados que están na mesa. Neste caso, como usamos os tres dados, se pode colocar en calquera das dúas líneas. Se usáramos estes dous dados, só poderíamos colocalos no violeta ou no amarelo. Neste caso, no naranxa ou no amarelo, sempre en función dos dados que tiremos. Sumamos o que temos nos dados, neste caso 10, e decidimos en que casilla queremos anotalo, tendo en conta que cando escribamos números á esquerda sempre terán que ser menores e á dereita sempre terán que ser maiores dese número. Así que temos que decidir en que lugar queremos colocalo. O xogador en activo sí que está obrigado a anotar o número na súa folla. En caso de non querer ou non poder anotalo porque xa está repetido ou non pode cumplir a regla de números menores maiores, tería que marcar aquí abaixo que a tirada é fallida, colocando un X. Comenzará unha nova rolda co xogador que este en sentido horario ao lado do xogador inicial. Volveránse a tirar os dados, 3, 2 ou 1, en función do que queira o xogador, e volveremos a facer exactamente o mismo. O resto dos xogadores deciden se queren ou non anotar a suma, pero o xogador en activo está obrigada a anotala no papel tendo en conta as cores dos dados. Seguiremos xogando así sucesivamente ata que algún dos xogadores complete dúas líneas enteiras de cores ou teña anotados 4 fallos. Nese momento, a partida pararase para todos os xogadores. Reconto de puntos. Cada xogador anota os puntos que ten por línea. Se a línea non está completa, levará un punto por cada un dos números colocados. Neste caso, 5 ou 7. Se a línea está completa, os puntos serán o último número colocado nesa línea. Neste caso, 17. Cada línea ten puntos extra, que son estas figuras, que son figuras geométricas diferentes aos círculos onde anotamos o resto dos números. Para poder obter esos puntos especiais, necesitamos que a línea en vertical este completa. Se a línea vertical está completa, anotamos o número na figura correspondente. No caso de non estar completa, eses puntos se perderán. Vamos comprobando se as líneas están completas e anotamos os números que temos aquí abaixo. Finalmente, debemos anotar os fallos que tivemos durante a partida, sacando 5 puntos por cada un dos fallos. Unha vez que teñamos todo colocado, simplemente sumamos os puntos positivos e restamos os fallos, tendo a puntuación final. Ganará o xogo aquel que teña máis puntos.